Son moitos os proxectos nos que está a traballar a Comisión pola recuperación da memoria histórica do Barbanza, entre os máis inmediatos a retirada dos símbolos franquistas que permanecen aínda na comarca. Con este fin solicitarán unha xuntanza con todos os grupos da Corporación de Ribeira para volver a solicitar o cambio de nome da rúa Miguel Rodríguez Bautista. Imos solicitar unha xuntanza aos distintos grupos políticos de Ribeira para tratar, entre outras cousas, a retirada da rúa dedicada a Miguel Rodríguez Bautista en cumplimento da Lei de Memoria Histórica. Na mesma liña, solicitaremos tamén a revocación da condición de fillos predilectos a certas autoridades franquistas que, no seu momento foron así recoñecidas polo Concello de Ribeira e dende entón, esa decisión sigue todavía, ese recoñecemento sigue todavía vixente. Co obxectivo de reparar as vítimas e honrar a súa memoria, colocarán tamén unha placa no cemiterio de Vilacova, en Lousame. Ali están enterrados 5 represaliados durante o franquismo, entre eles Perfecto Vilar. A comisión trata de facilitar as probas de ADN aos familiares para determinar a identidade dun cadáver exhumado que podería coincidir co deste veciño de Marcelle. Fai 2 anos exhumáronse neste cemiterio un cadáver de un varón de 30 e pico de anos, entre 30 e 40 anos, que tiña evidentes signos de violencia. Ben, pensábamos polas indicacións que podía ser o de Manuel Lermo, o xastre de Ribeira, que sabedes que foi paseado en agosto do 36, e todos indicaba que fora enterrado ali, que seguramente aínda está enterrado ali. Sin embargo, as probas de ADN que se fixeron descartaron que fose el. Sin embargo, temos un cadáver de un enterrado fora do espacio religioso do atrio, de un varón de entre 30 e 40 anos con signos evidentes de violencia. Outros dos proxectos nos que está inmersa a comisión son a elaboración dun cómic sobre memoria histórica, a publicación dun caderno sobre a presenza da memoria histórica na literatura infantil e xuvenil ou a colocación dunha escultura no campo de concentración de Rianxo en homenaxe ás madriñas que ofreceron amparo e sosego aos prisioneiros. Esta escultura, obra do artista Ricardo Dávila, é unha sentida homenaxe a todas aquelas mulleres que, de maneira desinteresada, ofreceron apoio e consolo aos prisioneiros nun momento de tanto sofrimento e dor. Con esta obra buscamos recoñecer o seu papel, moitas veces esquecido, e desenvolverlle a dignidade que merecen a nosa memoria colectiva.